Ningún caso de COVID en Portas. O municipio convértese así no primeiro da área sanitaria de Pontevedra o Salnés en estar libre do virus logo da terceira vaga. Ademais, nos últimos 15 días non se rexistrou ningún caso novo. Eso é un pouco gracias á veciñanza que está cumprindo coas normas de seguridade, coa máscara, coa separación social. Eu creo que unha das bases é esa, despois a dispersión social que temos aquí, o sea, non hai un núcleo urbano, por así dicirlo, de concentración de habitantes. O municipio foi capeando o temporal dende o inicio da pandemia, con apenas casos dende a chegada do coronavirus acadou os peores rexistros nesta terceira vaga. Aquí, de todas maneiras, estuvo bastante controlado sempre. O pico máis alto que tuvemos nesta pandemia foi agora na terceira ola, que chegamos aos 20 casos, e foi progresivo hasta os 20, despois dos 20 empezamos a baixar hasta ahora que non temos nada outra vez. E agora, sen casos de novo, o alcalde fai un chamamento á poboación a non baixar a garda. O truco é seguir mantendo a distancia social, a máscara, lavar as mans constantemente. Bueno, nós tamén desde o Concello estamos desinfectando os locales. Aquí no Concello temos, desde setembro facemos a burbulla. Os traballadores ven un día si un día non se mezclan. O rexedor valora tamén o alivio das restriccións a nivel xeral para poder recuperar certa normalidade no día a día. En algún momento dado temos que empezar a facer unha vida outra vez un pouco dentro do que se poida normal. A xente tamén está demandando un pouquiño poder salir, un poder pasear. Parece que estamos un pouquiño atados e, bueno, hai que empezar a salir un pouquiño tamén. Iso di o alcalde sempre con sentidiño e responsabilidade.